Ola rapaces e rapazas de quinto, que tal, como estades? Hoxe falaremos das actividades para esta semana de cuarentena de lingua galega. Para elo, na cidade de Sil do Globo, recordaremos que son os pronomes os prefixos e os sufixos, pois será o que teres que buscar nas cazas de trolls. En primeiro lugar, falaremos dos prefixos e sufixos dentro de vocabulario. Como xa sabedes, unha palabra, o lexema, é a parte fundamental que informa sobre o seu significado. É a súa raíz, que sirve para que non sepamos o significado desa palabra. Tamén son moi importantes os morfemas, pois cando os unimos ao lexema, poden axudarnos a indicar o seu xénero ou número. Neste caso, temos como exemplo a palabra nenas. O lexema da palabra é nen, pero ao engadir unha letra A forma a palabra nena, polo tanto, sei que se refire a unha persoa en feminino. Ademais, ao engadir unha S, formo o plural, para referirme a máis dunha. Tamén serven para indicar a persoa, o tempo e o número dos verbos. Aquí temos como exemplo o verbo sentir. O lexema é sent. Como eu engado unha E, se miro a lista de verbos, sabería que se refire á terceira persoa do singular do presente. El ou ela sente. Se, por exemplo, engadise o morfema imos, formaría a primeira persoa plural do indicativo. Nos sentimos. E por último, e non por iso menos importante, teríamos a formación de novas palabras que conseguimos crear cos prefixos e os sufixos. Os prefixos son os morfemas que colocamos diante de algunhas palabras para formar outras novas. Algúns dos máis comuns son pre, aero, re ou sub. Se vos fixades nestes cadros, podes ver que unindo os prefixos diante da palabra, obteríamos outras novas. Por exemplo, pasaríamos de ter historia a prehistoria, que é aquela parte da historia na cal vivían os primeiros homes e mulleres ata a aparición dos primeiros escritos. De porto, que sería o lugar onde están os barcos, pasaríamos a aeroporto, o lugar onde están os avións. O cal é un cambio considerable, non? Outra cosa moi importante que tedes que ter en conta son os prefixos des, anti, i, im e im, pois con eles formamos os antónimos, que como xa sabedes, son aquelas palabras que significan o contrario. Como exemplo, temos a palabra perfecto, que se engadimos o prefixo im, forma a palabra imperfecto. E obviamente, algo que está imperfecto é xusto todo o contrario a estar perfecto. E para rematar coa parte do vocabulario, quedan os sufixos. Son aqueles morfemas que se engaden ao final dun lexema para formar palabras novas. Podemos usar sufixos como eiroeira, ante, ista, dor ou dora. Por exemplo, xardineira e barredor formanse engadindo os sufixos eira e dor. Os lexemas, xardín e barrer. Se vos fixades, todo isto levaríanos directamente ao que lingua coñecemos como familia léxica, pois todas as palabras comparten a mesma raíz. E agora pasamos a falar do pronome. Para elo, entramos na parte gramática co director para acompañarnos nesta viaxe. O primeiro de todo que temos que ter claro é que os pronomes divídense en dous tipos, as formas tónicas e as formas átonas. E cada unha destas formas exerce diferentes funcións nunha oración. Recorda que os pronomes persoais sustitúen aos nomes. En primeiro lugar, falaremos das formas tónicas. As formas tónicas funcionan como suxeito dunha oración ou van detrás da preposición a, para, con ou outras. O de que poidan funcionar como suxeito dunha oración, vémolo nun intre. Pero de que poidan ir detrás dunha preposición, refírese á súa posición dentro desa oración. Imaginade que eu digo, Carlos trouxe un regalo para min. Neste caso, min é o pronome persoal. Estaría situado xusto detrás da preposición para. Os pronomes persoais nas súas formas tónicas son eu e min para a primeira persoa singular, nós para a primeira persoa plural, ti e vostede para a segunda persoa en singular, vos e vostedes para a segunda persoa en plural, e a terceira persoa en singular estaría formado por el, ela, e por último, eles, ela serían as formas da terceira persoa do plural. E como nos di Rubius Rubens, lembrade que vostede e vostedes son as formas de cortesía, as cales empregamos para tratar dun xeito máis educado ou cortés a unha persoa. Para que entendades un pouco mellor como un pronome pode funcionar como xeito, fixadevos na seguinte oración. O neno come patacas. Neste caso, o neno é o suxeito da oración, formado por un artigo e un nome. O que podemos facer para sustituir o neno é buscar un pronome que concorde en xénero e número co resto da oración. Para este exemplo, sería a terceira persoa do singular, o pronome el. Pois podo cambiar o neno polo pronome el e a oración non perdería sentido. El come patacas. Outro exemplo sería as rapazas xogan no parque. O suxeito desta oración é as rapazas. O pronome polo cal podemos sustituílo é elas. O pronome da terceira persoa do plural é xénero femenino. Ao facelo, a oración entenderíase perfectamente e quedaría elas xogan no parque. Tamén son moi importantes en lingua galega as formas contraídas. Formanse unindo terceiras persoas, tanto en singular como en plural do pronome el, ela, eles, elas, cos preposicións de e em. Aquí atopamos unha pequena diferencia co castelán. Pois, por exemplo, se nos queremos decir esa camisa es della, en galego diríamos esa camisa é dela. Ademais, podemos contraer outros pronomes tónicos coa preposición con.
dando como resultado comigo, contigo, conosco e con vosco. Pasamos agora ás formas átonas. Ao igual que os pronomes tónicos, sustitúen ao nome, pero nunca poden funcionar como suxeito nunha oración. Os pronomes átonos son me para a primeira persoa singular e nos para o plural. Te e che son as da segunda persoa do singular e vos a súa forma plural. Por último, teríamos o, a e lle para a terceira persoa do singular e os, as e lles para o plural. As formas átonas non poden funcionar como suxeito, pois son ir detrás do verbo. Se vos fixades neste exemplo, vouche contar un segredo. Che, que o pronome persoal, vai xusto detrás do verbo e unido a él. O suxeito nesta oración sería eu, pero como podedes ver, está omitido. En castelán, esta oración sería te voy a contar un secreto de mi profesión. En galego, cambiamos o te voy a contar por vouche contar. Se vos fixades, pasa de estar situado diante do verbo a estar colocado detrás súa e pegado a él. E por último, para rematar cos pronomes átonos, quedaríanos falar da súa situación. Como vimos fai un anaco, por norma xeral, sitúase despois do verbo e unido a él, pero en certas ocasións pode ir antes do verbo. Cando son estas ocasións? Pois cando a oración é negativa e contén os adverbios de negación como nunca ou non. Neste caso, iría entre o adverbio e o verbo, como vemos no seguinte exemplo. Nunca elixiron presidente. Nunca iría en primeiro lugar e o pronome átono o xusto diante do verbo. Tamén iría antes do verbo en oracións introducidas por que, quen, cando, canto, como, onde e por qué, que en moitas ocasións van ser preguntas. Por exemplo, canto che debo? Neste caso, canto ocupa primeiro lugar e a continuación, xusto diante do verbo, o pronome che. O último caso é cando topamos algún adverbio na oración. Por exemplo, na oración ti tamén me viches na tele, temos o adverbio de afirmación tamén. Polo tanto, o pronome persoal me vai diante do verbo. E agora, unha vez repasado o pronome, os prefixos e os sufixos, imos ao plan de actividades de lingua galega para esta semana de cuarentena. O primeiro de todo que imos facer será comezar a ler o libro de Avións de papel, a lingua de Rosalía. No seguinte vídeo faríamos unha pequena presentación sobre a súa trama, xa que debido ás circunstancias non nos do tempo na clase a que vos conte un poqueño de que trata. Tamén faremos cazas de trolls relacionadas cos contidos que acabamos de ver. As comprensións lectoras dos primeiros capítulos do libro, a expresión escrita será o relato para o concurso literario e, por último, a preparación do programa de radio que, como xa falamos, estará relacionado con ciencias sociais. Cun pouco máis de detalle, a lectura do libro Avións de papel, a lingua de Rosalía. Para esta primeira semana leremos o capítulo 1, Sombras na escuridade, e o capítulo 2, O troll de pelo azul. Aquí penso que ides atopar algún vello coñecido. E para a segunda semana leremos o capítulo 3, As morga, e o capítulo 4, O banquete de conxo. O luns subirei a comprensión lectora dos capítulos 1 e 2 para que teñades tempo para lelo con calma e as podades ir facendo a medida que rematedes. As cazas de trolls as faremos nos capítulos 1 e 2. Faremos as primeiras 6 cazas que tedes colgadas no globo e teredes que buscar prefixos e as formas tónicas do pronome. Para as seguintes cazas quedaranos os sufixos e os pronomes átonos. O sistema segue sendo igual que a lingua castelá, tedes que buscar as palabras e por se acaso non tedes as follas de control de caza, utilizade a libreta de clase. Non vos preocupedes, o importante é que as teñades feitas. Lembrade de poñer o número da caza e o que estades a buscar. A volta as correximos e repartimos puntos. Recordade que as cazas de lingua galega suman igual que as de lingua castelá para subir de nivel. A expresión escrita é a que utilizaremos para que presentedes o concurso literario do cole. Xa sabedes que este ano temática é todos xuntos todos iguais, este traballo podes facelo na libreta ou nun folio e a volta entregalo, os de quinto a David e os de quinto B a mim. Se algún ou alguna de vos se anima a pasar ao ordenador, tamén pode enviálo, pero non vos preocupedes porque non fai falta. A radio desta avaliación, ao igual que o programa de tele, non a podemos facer por grupos, así que terá que ser individual. Como vai ter relación directa con a unidade 4 de Ciencias Sociais, aproveitarei o vídeo no que vos explico o traballo de sociais para comentarvos o que tedes que facer con máis calma, senón é demasiada información de golpe. O que sí, lembrade por favor que temos que tratar de falar durante un minuto cando gravemos a volta. No caso da radio xa sabedes que podemos ter o guión diante. E ata aquí este vídeo de lingua galega, as cazas de troll están hacia o submarinadeo dentro do globo e tamén no enlace de Dropbox que vos enviei. E, como podedes ver, seguen o mesmo estilo que as de lingua. Así que, a sumar todos os puntos posibles. Como a sempre, calquera dúbida, consulta ou suxestión, por favor, non dubides en preguntarnos. Adeus!